Ribeira sería un dos portos máis afectados polas normativas que se queren implantar dende Bruxelas. A Unión Europea busca limitar o número de capturas de determinadas especies controlándoas con cámaras. O sector do mar levaba tempo pendente da Unión Europea polas normativas que se ían implantar. A Eurocámara vén de propoñer que se instalen cámaras nas zonas de descarga e de pesaxes nos portos, unha medida coa que se busca controlar e limitar as capturas e que rexeitan os profesionais do mar. Noticia que temos, son cousas infundadas, non son propostas que nos presentaron diante aínda, é unha cousa do Parlamento e a Comisión que si estaban barajando esa posibilidad de incluílo dentro do reglamento do control, aínda que, nós sabemos que é unha cousa moi difícil, pero, eles van a saco roto a que si o queran poñer a aqueles puertos que descarguen máis de 3.000 toneladas de peixe ao ano, non? E, un dos puertos máis afectados, ou máis afectados, sería o noso de Ribeira, a parte de Coruña, e outros máis que hai por aí que estes anos si botaran máis de 3.000 kilos. Isto só lle afectaría, según eles, aos pelágicos, a tres especies principales, como é a cabala, como é o lirio e como é o xurel. Polo que Bruxelas sinala, estas cámaras non gravarían a xente, senón os sistemas de pesaxe dentro das lonxas. Outra máis da que nos espera, da que nos van metendo pouco a pouco, sí, como dixen antes, hasta agora son cousas que están infundadas e que están seguido todos os meses coa mesma teoría, coa mesma criminalización, que parece que o pescador que incumple todas as normas. Hasta agora non temos esas cámaras, no pesaje, nin moito menos. Que pasa? Que estamos incumplindo toda a vida, estamos... Non sei que é o que pensa esta xente. Que reitera a idea infundada dende a Comisión Europea de criminalizar os traballadores do mar. Eles piden cámaras para todo e teñen dereito a meter cámaras en todo lado, menos para onde teñen que metelas, que é para proteger ao pescador, para proteger as empresas que temos onde temos as empresas e que estamos sufrindo moitísimos roubos e moitísimos gastos a maiores dos que temos xa na pesca, pero eles siguen criminalizando o sector pesquero, tanto unha cousa como outras. Ahora estamos pendientes de que non lle chegaba con 87 áreas que cerraron en aguas profundas, que senón que queren aumentar a 115, e xa se están reunindo en Europa, en Bruxelas, para poder cerrar esas zonas. Así que isto, o futuro que nos espera é incierto, non? O tamén patrón maior de Ribeira sinala que esta tendencia de tachar de criminais aos pescadores é unha constante que veñen sufrindo dende hai anos, pero que se foi incrementando dun tempo ata agora. Como todo se está aprobado, todos están aprobados, todos están de acordo, faña máis caso ao ecologismo, ao puro radical, ao ecologismo radical co sector pesquero, é o que estamos vendo, entonces é no que vamos a acabar en ca pesca. Este é o maior temor do sector, que as normas europeas provoquen a desaparición deste oficio milenario e a desfeita das embarcacións. En camiño xa vamos en un declive totalmente, non? Estamos vendo o porcentaje de embarcacións que están faltando non solamente aquí en Galicia, senón por toda España. E estamos vendo tamén o porcentaje de peixe que temos que comprar agora e importar de fora para o consumo propio do noso país, non? Estamos vendo que estamos comprando casi un 60% do peixe que nos consumimos. E iso non é normal, que a flota tan importante como tiñamos. Entón, chegará un día que non teremos peixe para suministrar o alimento ao noso país. O sector en Ribeira tamén sufriu unha onda de roubos. Recentemente a Policía Nacional detivo a 2 persoas como presuntas autoras dun delito de roubo nun pesqueiro do porto ribeirense. Parece que desde aqueles días que roubaron en eses barcos, parece que de momento aquí no noso puerto que se parou un pouco, pero vemos que sí que o li na prensa hoxe que foran detenidos, non sei quenes foron, ni moito menos, para nós que se debería de saber, para nós termos moito máis cuidado con quen son e quen non son, pero estamos en fase de intentar agora con puertos meter cámaras ou intentar, se entre todos, facer un convenio para meter un vigilante a iso, pero sabemos que non podemos estar tranquilos nunca porque se non é un día ou outro. Pola incerteza de chegar as embarcacións pola mañá co temor de que non teñan os aparellos.